Os alumnos do Obradoiro de Emprego de Cambados demostran en cada traballo que realizan que xa están capacitados para a súa inserción no mundo laboral. A última intervención que levaron a cabo é a da renovación do lavadoiro da Cruz de Ubiña, uns traballos que poñen de manifesto as súas destrezas nos campos da carpintería, albañilería e cantaría. Era un lavadoiro antigo, bueno, moi deteriorado, con un tellado de uralita, e o que se fai agora, pois, como podedes ver, é algo que estéticamente e demais estructuralmente moito máis sólido, estéticamente moito máis bonito, non? Con pedra e con madeira e acabado con tella. O Obradoiro de Emprego de Cambados ten unha duración de 9 meses. Ao longo deste tempo, os participantes realizan varias obras no concello a fin de mellorar os seus coñecementos. Para a reforma do lavadoiro, o alumnado leva 2 meses de traballos. A parte da cantaría é a que lle supón máis dificultades. As obras, as propias pedras de cantería, por levar unha súa dificultad, porque, oye, hai que tallala, hai que ten un acabado abujardado para que sea un pouco máis abujardado rústico, coa que a veces sale de taller. Son as pezas que pesan o seu, o sea, tuvo que vir o camión do concello coa grúa para colocalas. No momento de colocalas, pois, ten un pouco de riesgo, evidentemente, o sea, e evidentemente, pois, eso, pois, houve que controlalo, pois bastante. Dentro do concello destacan as labores do obradoiro e que repercuten en toda a veciñanza. Para Samuel Lago, o alumnado demostra que xa está capacitado para traballar profesionalmente. A labor do obradoiro, ¿no? Que vemos que non só os alumnos se forman e aprenden, sino que xa están demostrando que aprenderon. É dicir, están facendo un traballo moi ben feito. Estábamos fixando ahora, non só vendo de distancia, sino acercándote, vendo os detalles, que a verdade é que traballaron moi ben, como xa, non como alumnos, sino como verdadeiros profesionais. A obra do lavadoiro complementa a outras actuacións que o Obradoiro de Emprego realiza por todo o concello de Cambados. Ante o éxito desta reforma, dende o concello e o obradoiro estudarán a posibilidade de actuar en máis pías nas vindeiras edicións.